Presidente da Xunta de Galicia, comezando pola pregunta de dona Ana Belén Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a valoración do Goberno Galego da situación económica de Galicia. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Señor Núñez Feijóo, Galiza está atravesando a peor situación económica e social dos últimos 30 anos. Hoxe temos un récord de persoas no paro, 271.284 galegos e galegas, son case 70.000 máis desde que vostede é presidente do goberno. As desigualdades sociais tamén avanzan a pasos axigantados. Máis de 23.000 fogares non teñen ningún tipo de ingresos. 500.000 galegos e galegas viven por debaixo do limiar da pobreza e milleiros de mozos e mozas só teñen como saída a precariedade ou a emigración. E vostede, señor Feijóo, leva 3 anos botando balóns fora, sen asumir que estamos ante unha crise do modelo neoliberal que vostede defende e que as súas decisións teñen contribuído a agravar as consecuencias da crise. A evidencia do seu fracaso está nas cifras do paro, mas tamén no índice de producción industrial. No ano 2011, Galiza tivo unha caída do 7% da súa producción industrial, case 4 veces máis que a media do Estado, a segunda comunidade na que máis baixa o IPI. Lamentablemente, os seus fracasos teñen consecuencias dramáticas para Galiza. Hoxe, os galegos e as galegas viven peor que hai 3 anos e a insolvencia do seu goberno agrava a situación económica e social. Adoptou vostede decisións que lle saen moi caras a este país. Aprobou un sistema de financiamento injusto. Aprobou a bancarización das caixas ou decidiu suprimir o concurso eólico do goberno anterior. Un concurso que sabe vostede que era perfectamente legal, que vostede anulou irresponsabilmente e por revanchismo político. E esa decisión xa tuvo consecuencias para o noso país. Levou a un parón do sector eólico, provocou o peche de industrias e tamén a destrución de moitos postos de traballo no noso país. Vostede decidiu facer un novo concurso, este sí a medida das grandes compañías eléctricas que levan anos expoliando este país. Un concurso que, segundo as súas propias palabras, era o maior plan industrial da historia de Galiza. Decía vostede que crearía 14.000 postos de traballo e 6.000 millóns de euros de inversións. Era o seu plan estrela para loitar contra a crise e crear emprego no noso país. Un plan que o señor Rajoy acaba de votar abaixo ao aprobar o decreto de supresión de primas ás enerxías renovables. Un decreto que, por certo, se aprobaba 2 días despois de que vostede, acompañado polo señor Guerra, visitaran ao ministro Soria. Comprobamos e lamentamos a súa falta de peso político e tamén a súa falta de capacidade para defender os intereses deste país. E o que hoxe lle preguntamos é se vostede vai a facer algo para defender o desenvolvemento do sector eólico en Galiza e tamén o seu plan estrela para crear emprego. Moitas grazas. Quero darlle a benvida ás novas responsabilidades de voceira do Bloque Nacionalista Galego. Se me permite, quixera agradecer de forma explícita e sinceira o traballo feito polo señor Imerich, dende a discrepancia, pero desde a lealdade institucional. Señoría, é certo que a situación económica de Galicia non é boa. E non é boa porque pésima é a situación económica de España. E non é boa tampouco porque pésima é a situación económica do sur de Europa, de Grecia, de Italia, de España e de Portugal. Señoría, supoño que vostede xa a altura da súa vida política sabe que Galicia non é unha illa e sabe, en consecuencia, que o contexto europeo no que nos movemos volva a ser un contexto de recesión. E o contexto da economía española pro ano 2012 volvimos a comprobar que as previsións do seu socio, Partido Socialista Obreiro Español, de que a economía no 12 crecería o 2,3%, resulta que, cando vemos os datos, non só crece, senón que volvemos á recesión cunha disminución do crecemento económico de España superior ao 1%. Señoría, Galicia mellorou unha décima no ano 2010 a súa economía. España decreceu. Galicia mellorou 1/2 punto a súa economía no ano 11, 2 décimas por debaixo da media española.
Señoría, esos son os datos. Vostedes saben moito de fracaso económico. Durante 6 anos apoyaron a política económica do Partido Socialista Obreiro Español que nos levou ata aquí, e durante 4 anos gobernaron executando a política socialista en Galicia, sendo cómplices da situación económica na que estamos. Por lo tanto, señoría, eu lle propoño simplemente facer as cousas cun mínimo de rigor. Volvo a reiterar, os datos de paro en Galicia son malos. Os datos de paro en España son pésimos. Señoría, Galicia é unha comunidade que sigue cun diferencial de menos paro casi 4,6 puntos por debaixo da media de España. Se en España houbera o mesmo porcentaxe de paro que en España, habería 1 millón de españoles traballando máis, dos cales unha parte serían galegos. Supoño, señoría, que vostede, cando gobernaba, non quería falar do que o paro no seu último ano de goberno se incrementou un 32%. É certo que o paro este ano se incrementou un 10%. Señoría, supoño que cando menos vostede estará de acordo en que a inmensa maioría das comunidades autónomas teñen máis paro que Galicia. En que 11 comunidades autónomas teñen máis paro que Galicia. En que Madrid, cos datos da EPA última, ten máis paro que Galicia. Cataluña máis paro que Galicia. Valencia máis paro que Galicia. Sin entrar, por suposto, en Andalucía, en Extremadura ou en Castela Mancha, que casi doble o paro de Galicia. Señoría, supoño que vostede as políticas económicas rigurosas, supoño que non estén vostede en conta, non si. Hoxe podemos decir que Galicia está mellor preparada fronte a crisis que a media das comunidades autónomas de España. Hoxe podemos decir que os servizos públicos en Galicia están garantidos fronte a crisis, cousa que non están na maioría das comunidades autónomas de España. Supoño, señoría, que vostede sabe que Galicia está exportando máis que España, que o saldo comercial de Galicia é superior a España, que estamos invertindo máis innovación en esta legislatura que na súa. Supoño, señoría, que hai rayos para esperar. Gracias, presidente. Supoño, señoría, que usted, si realmente lle preocupa o seu país, moitas gracias, haga unha demografía completa do mesmo e póñase a traballar para solucionar a herdanza do Partido Socialista co que vostedes gobernaron 6 anos. Moitas gracias. Señora Pontomondo. Grazas, señora presidenta, señor presidente da Xunta. Agradezolle as súas palabras de benvida e tamén o recoñecimento que tamén facemos desde este grupo ao que foi o noso portavoz parlamentario. En todo caso, o que lamento é que vostede se empeñe en continuar con unha política de fuxir das súas responsabilidades. Porque, mire, a realidade é que desde que vostede, presidente da Xunta de Galiza, o paro medra máis en Galiza que no conxunto do Estado. A realidade é que no ano 2008 Galiza tiña unha taxa de paro do 8,7%, no ano 2011 do 17,4%. Ese é o resultado das súas políticas, porque supoño, señor Núñez Feijóo, que algunha responsabilidade terá o seu goberno na evolución da economía do noso país, porque se non é así, a conclusión desde logo é desoladora. Temos un goberno irresponsável, un goberno inútil, un goberno prescindível. Lamentamos tamén que vostede non queira falar do tema eólico, que foi, como digo, o plan que vostede nos dixo que nos iba a sacar da crise económica. Entendemos tamén que non queira falar deste tema, porque, mire, o seu conselleiro de Industria, cando gobernaba o Partido Socialista e anunciou que se iban a reducir as primas, dixo que era unha medida claramente lesiva para este país, dixo ademais que o Partido Popular non aprobaría ese decreto e que a Xunta e que ademais o levaría no seu programa electoral. Unha vez que vostedes gobernan, xa non é que reduzan as primas, é que as eliminan. E agora vostedes o que están facendo é xustificar esta medida mesmo nas notas de prensa oficiais. E vostedes sabe que a aprobación dese decreto lle vai a sair moi cara a este país. Porque se lle facemos caso ao que foron os seus anuncios, a decisión de Rajoy en materia eólica vai a costarlle a este país 14.000 empregos e 6.000 millóns de euros en inversións. Señor Núñez Feijóo, póñase a traballar para sacar adiante a este país, porque para iso lle pagan os galegos e as galegas. E pense que se hoxe lle aplicáramos a reforma laboral que vende a aprobar o Partido Popular, poderíamos despedilo. Nada máis e moitas gracias.
mas vostede me queira despedir e teña a inmensa maioría do povo galego da miña parte, non me preocupa a súa partida. Non me preocupa a súa partida. Señoría, eu lle volvo a reiterar que xa a altura da súa vida política sabe perfectamente que Galicia non é unha illa, ou cree que é unha illa. Señoría, sabe vostede perfectamente que Galicia pertence á nación española. Sabe vostede perfectamente que España é un país que está en plena recesión económica. E sabe vostede perfectamente que España é un país que está sendo tutelado nas súas contas públicas como consecuencia da política económica que vostede apoiaba de forma cómplice, supoñendo a maior tasa de paro da historia de España. De forma cómplice, señoría, durante 6 anos consecutivos. De forma cómplice, señoría. Cómplice. Sí, cómplice, señoría. Cómplice. Señoría, si a vostede non lle importa, a mí sí, que Galicia esté mal, claro que me importa. Pero si vostede non recoñece as gráficas do paro, donde somos nada máis e nada menos que unha porcentaxe de paro casi 4 puntos e medio por debaixo da media de España, donde hai menos paro en Galicia que nas economías máis importantes das comunidades autónomas de España. Se a vostede eso non lle fai reflexionar de que algúas cousas estaremos facendo ben, polo tanto, señoría, debe de vostede de estudar os datos. Por exemplo, os datos do índice de emprego industrial. En Galicia está crecendo o índice de emprego industrial e en España está baixando. En Galicia está subindo o saldo comercial por exportacións e en España hai déficit. En Galicia estamos exportando máis que na media de España e iso creo que deberíamos de telo en conta. Señoría, non hai ningún inconveniente de falar do naval e de falar do eólico, ningún inconveniente, por suposto. Mire, señoría, cando vostede apoiaba o Partido Socialista Obrero Español, nos quedamos sin un sistema de amortización dos barcos. Agora o presidente do Goberno de España acaba de decir ao Congreso dos Diputados que dende o día 3 de febreiro, é dicir, ao cabo dun mes de tomar posesión, hai unha proposta en Bruselas para recuperar a capacidade competitiva dos asteleiros galegos. Cando vostedes gobernaban, Vulcano estaba en concurso de acreedores e agora Vulcano ten unha posibilidade real de futuro. Cando vostedes gobernaban, señoría, en Navantia non había un solo pedido desde fai 6 anos. Non pararemos ata que Navantia volva a coller pedidos. Silencio, por favor. Volver a pedidos públicos en Ferrol, señoría. Sí, señoría, sí. Señoría, señoría, claro que vamos a falar de eólico, por suposto que sí. Me agrada por primeira vez escoitar que hai unha posibilidad de crear 14.000 empregos e un investimento de 6.000 millóns. Vamos a seguir creando 14.000 empregos cun investimento de 6.000 millóns de euros no eólico. Non se preocupe, vamos a seguir. E lle podo asegurar, todo eólico seguirá adiante. Se hai alguna empresa que non o pode executar, que poña os megavatios a disposición. Haberá outras empresas que o executen. Mire, señoría, non vamos a negar que hai máis dificultades no eólico que antes, sin dúbida. Pero tampouco vostede pode negar que o eólico galego xa estaba fora das primas dende xuño do ano 2009. É dicir, a situación outra vez hernada do BNG, do bipartito en Galicia. Sí, moitas gracias, presidente. Señoría, presidente, no sector eólico, Galicia vai a seguir competindo nos mercados. No sector eólico, con BNG, Galicia competía nos xulgados. Moitas gracias, señoría.